Román Rodríguez supervisou o avance das obras no CEIP Praia Xardín de Boiro consistentes na mellora da eficiencia enerxética. Educación destina máis de 1 millón de euros a esta actuación que, ademais do illamento da fachada e sustitución das cubertas, contempla a renovación de carpinterías e luminarias en toda a instalación. Tanto unha intervención de eficiencia enerxética que vai a renovar prácticamente ao 100% este edificio cunha nova fachada de xate que supón un gran aillamento, unha gran sensación térmica pois moi positiva, cambiando tamén, as cubertas, as luminarias, en definitiva facendo unha serie de intervencións que van a deixar o colexio prácticamente como novo, non? Son medidas de eficiencia enerxética que van tamén supor pois a unha reducción dos consumos pois moi importante, estamos falando aproximadamente dun 30% de aforro de consumos enerxéticos e que é unha proba máis de que durante o verán, estamos aínda no verán, aínda que estamos xa moi perto do inicio do curso, pois neste caso a Consellería de Educación está desenvolvendo pois un número significativo de proxectos e de intervencións na intensa rede ou na extensa rede de centros públicos que temos en Galicia. A Consellería conta con máis de 1.600 edificios. Está previsto que a actuación estea rematada a principios de 2027, co que a comunidade educativa deberá convivir cos traballos durante parte do curso académico. O alcalde de Boiro aproveitou a visita do conselleiro para trasladarlle as necesidades que presentan outros centros educativos do municipio. A demanda histórica por parte do Concello e da comunidade educativa do arranxo deste edificio. Señalar que en Boiro temos 7 centros educativos tamén con deficiencias, aproveitar a ocasión que está aquí o conselleiro e máis o xefe territorial para comunicarlle esas deficiencias que temos noutros centros, pero bueno, agradecer ao conselleiro pois a inversión que se vai facer neste colexio e que vai redundar na mellora educativa dos nosos nenos e nenas de Boiro. Esta actuación enmárcase no plan de renovación de centros que acomete a Xunta durante este verán, con máis de 350 intervencións en toda Galicia.